O Lar Galego de Sevilla está de aniversario. Un grupo de migrantes creaba este centro hai 69 anos para manter viva a nosa cultura e promocionar as nosas tradicións en Andalucía. Actualmente ten uns 1000 socios e ofrece un grande abano de actividades culturais e gastronómicas. Alfonso Rueda asiste hasta ahora a un jantar no que se celebran as case 7 décadas da casa regional máis antiga da capital andaluza. Un centro galego máis dos moitos que temos espallados por toda España, por toda Europa e por todo o mundo, e esa galeguidade, ter presente sempre o que é Galicia, esa combinación entre os sitios onde estamos integrados e as nosas esencias, aquí é un moi bo exemplo, polo tanto, vou encantado de estar aquí, ademais, recoñecendo os que leva moito tempo facendo de galegos e de andaluces.